A lo menos, a palabra zombie do galego. ¿Cantas veces escuitaches iso de a lo menos? Coitadiña palabra. Na última reforma da norma, en 2003, esa palabra quedou eliminada, fulminada. Igual que os famosos, nembargantes e sen embargo. Recordas que até lles fixemos unha nota necrolóxica. Aquí está a prova de como se eliminou sen piedade ou a lo menos. Pero resulta que a palabra non estaba morta de todo. ¡Reviviu! Volveu a aparecer no dicionario da Real Academia Galega. Que non o crees? Mira! Iso sí, como palabra non recomendada. Co cal, mal de todo non está a dicir a lo menos. Pero case mellor di polo menos ou cando menos. Non vai a ser que te convertas tamén ti... Digo cho eu.